Parcialmente cortada a P9 entre Vigo e Tui tras emborcar un camión cisterna que transportaba 32.000 litros de gasóleo. No accidente, parte do combustible, uns 7.000 litros, quedaron esparexidos polo firme e tamén chegou ata o río Pereiras, que está xusto debaixo da autoestrada. Isto provocou que a auga da traída quedara contaminada e parte da veciñanza quedou sen abastecemento. Dende o Concello avisan que non se consuma a auga da villa e tampouco dos pozos, que tampouco se lave e cociñe con ela e que non se lle dé a consumir os animais mentres non cheguen os resultados das análises. O sábado pola mañá un camión cisterna emborcou na AP9 a altura de Mos vertendo 7.000 litros de gasóleo ao firme. 2 días despois, a AP9 aínda está parcialmente cortada. Parte da vertedura acabou aquí, neste río que pasa por Pereiras, xusto debaixo da autoestrada. Varios veciños viron afectado o seu abastecemento de auga. Luís, podemos ver un pouquiño a auga, Luís? Ti como a ves, Luís? Parece que está normal. Eu miro a normaliña. Isto que ten aquí é a hora do abrir a tapa, sabes? Pedra. Pero se tuvera gasoil, hasta cheiraría xa tamén. Eu ayer, por se acaso, antes de máis nada, collemos unha garrafa desas de 30 litros e témola para beber, por se acaso. Onte vi o concejal do Ayuntamiento, tomou unha mostra da auga e, bueno, dixeron que se había algún problema ou así que nos chamaban e por ahora nada, non sabemos nada. A ver, o viernes, o sábado a noite sí que se iraba mogollón. Dixeron que por ahora que non se utilice paradas de comer os animais, para beber os animais, o consumo humano, claro. As duchas e demais, en principio nos estamos duchándonos con esa auga porque non hai problema, pero... O sábado sí que había un cheiro, durante o sábado, sobre todo pola mañán. Desde o Concello avisaron de que podíase levar a auga a analizar, tanto eles podían facela como de maneira particular. Vos estádela utilizando para, entendo que para cociñar e para beber non, non? Para beber non, porque para beber... Por si acaso. Claro, aquí abaixo hai unha fonte natural. Acabo de collelo ahora na fonte. Vale, colliches 2 garrafas de 5 litros na fonte, non? Aproveitando. Estas son as que utilizades para beber, para cociñar. Sí. Efectivamente, estaba verde, ainda que despois se foi poñendo blanco porque aí arriba hai un muiño. Puxeron contencións con filtros, pero igual a lo mellor tamén había detergente ou algo así, non? Que algo lle botaron para limpar. E notabas cheiro? Moito. No ambiente? Isto estaba todo con un cheiro a gasoil impresionante. E canto máis ibas río arriba, máis peor.